A día de hoxe, en Boiro, é necesaria unha residencia, un centro de terceira idade para que os nosos maiores poidan estar atendidos de forma permanente. As circunstancias e casuísticas familiares hai moitas veces a familia non pode estar pendente ou incluso xa neste tipo de centros non se cubren só necesidades de dependencia ou de saúde, senón tamén se cubren as necesidades sociais como é a soidade. Persoas que están solas pois tamén merecen ter unha vida digna e necesitan un sitio onde poder desenvolver a súa vida e ter compañía con normalidade. Dende o BNG sinalan que cando tiñan responsabilidades de goberno remataron o actual centro de día, dando ademais os primeiros pasos para a consecución da residencia para a localidade. Pasos que coa entrada do Partido Popular á alcaldía paralizáronse. Cando nos gobernábamos rematouse este centro de día que está a nosas costas, rematouse, deso xa fai bastantes anos, nós xa deramos os primeiros pasos para, falando ca Xunta, con todas as administracións necesarias para facer a residencia, aquelo paralizouse e chegamos a día de hoxe a que non hai proxecto siquera, nin hai nadie di de cando podamos ter unha residencia para maiores aquí en Boiro. É moi triste, é lamentable, que a día de hoxe que haxa xente en Boiro que é dependente, que non pode a familia atendelos, que teñen que estar vivindo en Ourense, na Coruña, en Vigo, en León, en sitios onde hai praza para eles. O sistema público de residencia para maiores funciona moi mal, de todo se sabido. Non é normal estar esperando 6 meses para ter unha praza. Cartos hai de sobra, é o que dicimos sempre. Os cartos non se queiman. Cartos hai. O que pasa é que hai que xestionalos de outra maneira.